O novo Plan Estratéxico de Galicia prevé acadar no 2030 a plena converxencia con España en termos de renda per cápita dos fogares e reducir o 8% a taxa de paro. Así o avanzaba Alberto Núñez Feijóo, que asegurou que atender o inmediato non impide perfilar a comunidade que queremos para a vindeira década, algo para o que esta folla de ruta conta con 5 eixes prioritarios. O primeiro, o reto demográfico. Sigue sendo a prioridade número 1 para a acción do Goberno autonómico. Segundo, Galicia verde e sostible. Hai que sacar proveito ás potencialidades ante o novo modelo económico do futuro do mundo. Terceiro, a competitividade e o crecemento, recuperación, digitalización, máis industria e máis exportación. O cuarto, a cohesión territorial e social. Galicia camiña xunta, non debe deixar a ninguén atrás e por iso a aposta redoblada pola igualdade e pola cohesión territorial. E por último, a gobernanza, ter un goberno estable, institucións que funcionen. Mais polo miúdo, o presidente tamén incidiu en que entre as metas que este plan terá por obxectivo acadar destacan a de reforzar a saúde e calidade de vida, consolidar o noso sistema educativo entre os mellores do país, progresar cara á neutralidade climática, aumentar o peso das enerxías renovables ou garantir unha Galicia sen fendas de xénero.